moitos meses que meu irmán Miguel marchou para América. Inda me lembro de cando se despediu de nós. Miña nai, a tía Carme e a madriña choraban. Meu pai estaba serio como un pote, nin baguas nin risadas. Os homes son homes. O padriño non quixo ir. A Celia, que está servindo en loxo, mandámoslle recado, pero non a deixaron vir os señores. Eu estaba no medio de todos. Ninguén facía caso de min. Bulían a darlle consellos ao viaxeiro mentres non chegaba o coche de liña. Miguel dicía todo que sí, con cara de... Tanto me temo. Collínlle unha man e púxeme a contarlle os dedos para un lado e para outro, dende o gordo ao meimiño. Non dei chío, pero gustábame que Miguel marchase. Despois contaríame moitas cousas. E eu diríaas na escola. Como non me atendía, turrei por el para unha beira. Anagouse e díxenlle ao pé da orella. Eu quero que te vayas. Mándame unha carta dende América e contame historias dalá. Sorriu. Púxeme unha man na cabeza e esgarabelloume no pelo. Sentín como un proído de sarabullo no corpo todo. Escoitamos a buguina do modelo. Viña a todo meter, cun eito de caixóns e cestos de riba. Miña nai e mesa madriña dabanlle bicos e apertas a Miguel e seguían chormicando. Meu pai ergueu a maleta onde estaba o revisor. A maleta no viña, feita polo carpinteiro de Quintela. Despois, meu pai apertou contra si un instante o meu irmán. Antes de meterme no coche, Miguel colleume polo pescozo, deume un bico na cara e cun «Aburro, albino!» fuxiu como un lóstrego. Eu quedei feito un papón. Non souben dicir nin facer nada. Arrincou o xeitiniño o modelo. Miguel axexaba para nosa, mentres abaneaba un pano da man. «Non deixes de ir a misa!» berrulla a madriña. «Deus te acompañe, non te botes a perder», dixo miña nai mentres enxugaba as baguas. E a tía Carmen guindoulle o seu derradeiro consello que non entendín ben. «Tentino coas mulleres!» «Deixadevos de berros», terceu meu pai mentres me collía por unha man. «Pensades que vos escoita? Non vedes aonde chega xa o coche?» O modelo corría. Semellaba unha nube voando a rente do chan por entre os piñeiros, por entre as viñas. Miguel ía dentro. Pasaba o tempo e non viña a carta. Miña nai rezaba día noite e ofreceulle unha vela á Virxe do Carme para que non se fundise o barco onde meu irmão viaxaba. Ata que un día a carta chegou. Miguel estaba ben. Traballaba na tenda do tío Xaquín. Vestía de cote con roupa de garda e zapatos. Ademais, folgaba os sábados pola tarde. Andaba nun coche de liña e comía pan trigo, queixo e con panco todos os días. Iso sí que era vida. «Cando medre, voume para América», dixen. E meu pai atallome. «Cando medres, deprenderás un oficio e farás vida por aquí, sen andar batendo o zoco polo mundo adiante». E logo Miguel, xa está, e con un fora abonda. Eu pensei no pan trigo, no queixo, na roupa boa. Disque se pasan 9 días sen ver terra, nada máis que auga día e noite. O padriño, que é de poucas falas, está sentado ao pé da lareira, revirouse para dicirme: «Atende, neno, quero que metas nos miolos o que che vou dicir. Deprendino cando era novo como a ti. As Américas van os homes, as Américas para gañar, e as Américas aquí as teñen os que queiran traballar». Calei. Farto estou de que me digan que son pequeno para entender certas cousas. Tal vez iso de ir ou non ir para América fose un lerio da xente grande. «Hai que medrar», arredeime da conversa. Púxenme a esnicar coa navalla nunha carola de nabo que topei debaixo da artesa. Meu pai e máis o padriño seguiron latricando. Eu falolle deste xeito ao neno, pero teño para min que América é outra cousa, dixo meu pai. Hai outras oportunidades,
Pode un chegar a rico se ten cachola e sabe forrar un peso. E que poñen tantas impedimentas para irse que senón... Ti non sabes o que dís, atallou o meu padriño. Na América non hai mellores vantaxas das que temos aquí. Digo cho eu que botei anos de abondo por aquelas terras. América é un ichó. Os que can nel non avisan os que chegan detrás. Primeiro pérdense costumes, xeitos de vida do país de orixe. Perdes alegría, rematando as máis das veces por perdelo todo. É como a cando se arrinca unha árbore e se deixa coa raiceira sen coiro, sen terra. Meu pai falou dos que veñen de alá con diñeiro e botan por ela mercando casas e de canto hai. E o padriño díxolle que moitos máis eran os que non podían voltar e que para morrer, pobre, máis valía pechar os ollos onde un nace. Contou que algúns dan risa noxo cando aparecen co seu falar. E a cadaíña de ouro ao redor do bandullo é un coche que queren meter polas corredoiras. Ha! Ai, ten cada retroca no padriño. Cando papai lle puxo non sei que dos que eran máis traballadores, ergueuse das cuñas. Alí todos traballan máis da conta, dixo. Pode haber algún preguiceiro, pero unha vella non fai enxamio. Os nugallais non se van. Saben que ningún chove moletes cocidos e polo si ou polo si non, prefiren folgar na aldea. O que traballan demais os emigrantes axúdame a dar a outros. E embruteceos a eles que coidan ter chegado ao mundo para turrar día noite dun xugo. Como di o refrán, nin xo que pare, nin arre que fuxa. Aquí escoitaban o bombo en calquera souto e deixaban todo para irse de troula e ali traballan arreo sen saber moitas veces nin cando é domingo. Eu paseino. Con igual esforzo houberan estado mellor na propia terra e vivirían no seu sen botarse a perder. Calaron un chisco. Eu seguín a cavilar no pan trigo e no queixo. É na boa sorte de Miguel. A meu pai non lle cocía o corpo deixar todo aquilo sen aclarar e dixo que a xente moza rabeaba por andar polo mundo e ilustrarse. E foi cando o padriño cebou outro sermón dos seus, dicindo que o máis malo era que fose a mocidade a que se vai. E que o gallá se tratase dunha tolemia de vellos, porque os vellos dan perda, pero vais a xente que traballa e o país está cheo de vellos e nenos. Tamén dixo iso de ilustrarse eran contos de feira, pois moitos dos que emigran cando se van son persoas que teñen bo xuízo para entender e razoar moitas cousas e que despois se volven monifates. Contou que cambian a fala trocándoa por unha requina eterna que nin eles entenden. O padriño fixo a comparanza cun merlo nunha gaiola. Diz que podemos mantelo a nosa maneira e facerlle asubiar o tiroliro, pero non se afai. Un día ríspase pro monte, no monte é un alleo, un merlo botado a perder. Iso do merlo sí que estivo pa ver. Meu pai dixo que se a xente non marchase, aquí non se cabería. A xente ben cabe, respondeu o padriño. O país está sen explotar. Se da noite para mañá non deixasen sair a ninguén, faríamos unha revolución que é o que compre. E todos viviríamos como se merece, sen andar esmiñitando en terras alleas. Seguiron afiando o peteiro, cada quen coas súas razóns. Eu marchei para Eira. Aquela conversa non me chistaba. Entendín algunhas cousas. As máis delas, non. Lerios para homes de barba. O padriño guindaba berros abrouxantes. Meu pai case non podía meter baza. E todo porque eu dixera que iría para América cando fose grande. O que son as cousas? Faime lembrar o lume. Un misto pequeniño pode queimar un palleiro ou unha zanca. Coa carola de nabo fixen a cara dun macaco. En cada seu ollo me tiño unha fava tarabela. Púxeno nun burato do galo, co man santo.
A Miguel tamén se lle daba por facer macacos e carros e arados de casca de piñeiro. Faraos na América. Tal vez non lle deixe o tío Xaquín. E tampouco lle deixaría escribir. Mandou unha carta nada máis. Cando me escribirá a min? Quero que me conte historias dela. Quedamos niso cando se foi. O mellor esqueceuse.